Do Racing de Ferrol de José Manuel Aira non se relaxou ni moito menos, sumou a súa 21ª vitoria nesta campaña. O equipo verde, o cadro verde, suma xa 63 puntos e segue a cabeza da terceira galega. Abría o marcador no minuto 15 Jorge Rodríguez con esa cabezada no segundo pau. Así se adiantaba o Racing, era o principio da súa goleada no Novo San Pedro, e é que o Vilalonga non ofreceu case que resistencia. O Vilalonga seguirá pois unha xornada máis en postos de descenso. Facía o segundo do Racing o capitán Pablo Rey, logo dese rexeitamento do porteiro de Cambados, de Roberto Pazos. Non erraba o capitán, non erraba Pablo Rey, marcaba a súa 8ª diana nesta liga. 0-2 a prol do Racing. O descanso no segundo tempo, contra letal de Marcos Álvarez, do xogador do Ortigueira. Habilitaba a Jorge Rodríguez, o dianteiro de Torrelavega, para que fixese, para que anotase o terceiro do cadro verde. 14 dianas suma xa nesta liga Jorge Fernández. O quinto, dende lonxe, obra de Chicho, un xogador que viña de entrar de refresco no equipo de José Manuel Aira. Dende lonxe sorprendía a un adiantado Roberto Pazos. O quinto chegou dende o punto de penalti, indicaba o colexiado coruñés Héctor Castiñeira Blanco. Unha infracción, esta infracción sobre Ever Pena. O propio Ever Pena, o propio xogador ferrolán, lanzaba pena máxima e facía o quinto do Racing de Ferrol. Manciña do conxunto visitante. O Vilalonga tivo a súa opción de marcar un gol nesta internada de Uru, o xogador ex do Compostela, na área. Derrubaba o Rubén Comesaña, pero erraba a pena máxima Marc. Detía ese lanzamento o porteiro do Racing de Ferrol, Marcos Balín. Tarde inspirada do Racing de Ferrol, cada vez máis líder. Derrotou por 0-5 o Vilalonga de Jacobo Molina.